Ola, que tal? Boa tarde, benvidas, benvidos un día máis de novo a esta aula de Lingua e Culturas, a aula Galicia Aberta. Estamos encantadas de que nos acompañedes un día máis e como xa é habitual, pois hoxe tamén vos traemos un vídeo que vai iniciar ou vai dar precisamente presentación ao tema co que imos continuar a falar esta tarde. En concreto, no día de hoxe, imos viaxar ao corazón dos Ancares e imos ver un vídeo onde Aurelia da Fonte, unha tocadora excelente de pandeira, pois nos vai cantar as súas coplas e as súas cantigas tradicionais das que despois falaremos entre todas e entre todos. Sen máis, dentro do vídeo, vémonos nun intre. Anos que non agarro os pandeiretas. Pois ben, espero que desfrutarades do vídeo, neste caso, sobre todo, do bo facer, non? Da nosa protagonista, de Aurelia da Fonte, repito, nome moi importante tamén na tradición galega, na tradición da música galega e nas recollidas deste patrimonio cultural. Estamos, polo tanto, en Moreira de Donís, que vos dicía anteriormente, en Cervantes, nos Ancares, en Lugo. Estamos, polo tanto, tamén na comarca dos Ancares, nunca viaxamos tan lonxe, creo. Na comarca dos Ancares temos os seguintes municipios. Temos, por unha banda, Becerreá, As Nogais, temos Baralla, Cervantes, Navia de Suarna e Pedrafita do Cebreiro. Tedes, ademais, na imaxe que acompaña a esta diapositiva no lado esquerdo, unhas pallozas no Piornedo que son unha cuestión moi turística que podemos atopar nesa zona. Por iso, pasamos directamente a falar sobre os lugares de interese e aquí diremos vos que non puidemos escoller case ningún en concreto. Por iso, o que se recolle aquí é puramente reduccionista, obedece puramente a extensión que temos de tempo destas aulas e máis da propia tipoloxía, non, das diapositivas, porque direivos que a área dos Ancares, igual que o resto de Galicia, pero en concreto a área dos Ancares, a contorna natural dos Ancares, reserva da biosfera pola UNESCO, é magnífica dende unha punta a outra e non nos poderíamos quedar con con un só lugar de interese neste caso. Con todo, como sempre hai que comezar por algo, diremosvos que vos recomendamos moito visitar, se tedes a oportunidade, pois pasade pola aldea do Piornedo, de onde as protagonistas son estas pallozas que tedes aí na imaxe. Podedes visitar tamén un castelo do século XV, o castelo de Doiras, do que falaremos tamén posteriormente. Podemos visitar as fervenzas das Pontes Donís, neste caso, ou, sobre todo, e o máis recomendable, as máis de 14 rutas de sendeirismo que se atopan ao longo dos Ancares, neste caso. Tanto pois nas comarcas de Pedrafita do Cebreiro, que seguro coñecedes algunha ruta moi típica, pero tamén en Baralla, nas Nogais ou en Cervantes, ou en calquera das dúas que quedan Becerreá e Navia de Suarna, pois podemos atopar rutas de sendeirismo moi interesantes e moi preciosas de facer e de desfrutar, polo tanto, tamén da contorna natural neste caso. No último punto desta presentación do lugar, festas e celebracións. Que temos aquí?
pois algunhas delas. A festa do San Román, que tamén é unha festa pois tradicional da zona, temos o Entroido. O Entroido diferenciase bastante do que coñecemos como Entroido no resto de Galicia, non? Tamén ten a súa tipoloxía particular, neste caso tamén influenciada polas comarcas limítrofes, tamén doutros lugares que xa non son Galicia, non, como termo, neste caso xeográfico, e destacamos tamén unha romaría, a romaría tradicional, a romaría da Virxe de Tamas, ou algunha outra festa gastronómica tamén que se fai ao longo do ano. Neste caso, ademais, que non nos dá tempo a falar sobre isto, pero xa que temos aquí a imaxe das pallozas do Piornero, diremosvos que a construción nos lugares dos Ancares, a construción na área ancaresa, neste caso, unha comarca, mellor dito, dos Ancares, é bastante diferente a todas as construcións que podemos ver ao longo do resto de Galicia, porque aquí tamén temos un clima máis extremo, no sentido de que temos moita neve, máis frío, pola súa situación xeográfica neste caso, e isto tamén obriga a que as construcións se fagan de forma distinta. Polo tanto, é moi particular a construción deste tipo de comarca, desta área concreta de Galicia, e podedes ver que se diferenza bastante do resto de construcións tradicionais que podemos ver noutros puntos da xeografía galega. Se alguén tamén ten algunha experiencia pois con calquera das cuestións que estou contando, ou se alguén visitou algún destes lugares, pasou polos Ancares e demais, dicídenolo polo chat, escribídenolo preferiblemente en galego e despois comentámolo entre todas. Máis cousas, bloque de lingua e sociedade, como sempre. Algúns datos. Neste caso, os Ancares pertencen ao bloque oriental, tedes que desculpar esta pequena errata, bloque oriental, en concreto, fixadevos que levamos acompañadas por este mapa pois todas as sesións que estivemos xuntas ata o de agora, e temos aí no bloque oriental unha área moi redondiña, moi redondeada, cara á dereita da imaxe de todo, esa área ancaresa, é precisamente na que nos situamos hoxe. Cales son as características neste caso do bloque oriental? Pois neste caso imos ver características dialectais moi diversas, moi diferentes a todas as que viñemos observando ao longo destas sesións que estivemos xuntas. Por que? Porque nunca tratamos cuestións dialectais do bloque oriental. Por iso, hoxe gustaríame tamén reparar un pouco nestas diferenzas que imos observar neste bloque. Direivos tamén que o vídeo, pois pola súa antigüidade, que pois é un vídeo maravilloso de gran valor cultural, non lingüístico, musical e demais, ten un valor importantísimo, pero sí que ten un pequeno inconveniente no sentido de que non podemos acceder exactamente á forma de falar da súa protagonista, non? Para iso temos outros recursos, como que tendes sempre pendurado nesta diapositiva, que é un acceso a textos máis a grabacións recollidas orais de persoas do bloque oriental, neste caso, onde podemos acceder directamente á fala dese lugar. Con todo, para tirar algúns datos de forma máis teórica, aquí dende estas aulas, dende estas tardes de martes, direivos que algunhas das características do bloque oriental e, polo tanto, que son extensibles á área ancaresa da que estamos falando hoxe en día, pois son as seguintes. A primeira, que difire cos bloques anteriores, probablemente cos características dialectais que vimos ata de agora. A ausencia de geada e de seseo non atopamos en ningunha área do bloque oriental. Polo tanto, neste caso, tampouco imos atopar no vídeo nin en ningún texto que atopemos aí nese recurso que vos deixamos, non imos atopar nin geada nin seseo. Sabedes, ademais, que, nunca está de máis recordar, pero estas dúas cuestións, esencialmente geada e seseo, eran moi propias do bloque occidental, tamén a geada era propia de algunhas partes do bloque central, e o seseo era o que nos marcaba moitas veces esa aproximación, esa cercanía, non? As zonas de costas, as zonas costeiras, adoitan ter moito máis seseo que as zonas que non son costeiras. En este caso, pois fixadevos que a área ancaresa está lonxe de estar está lonxe das zonas costeiras, mellor dito, polo tanto, a ausencia total de seseo e tamén a ausencia de geada. En este caso, esa ausencia de geada está principalmente motivada pola conexión que existe pois xa co resto da península, non? Co resto dos territorios limítrofes, neste caso con Galicia. Veremos como inflúe tamén esta cercanía a outros lugares como Asturias. Que máis temos? Un plural, unha formación de plural, pois ben peculiar, neste caso, plurais en is.
en lugar de dicir cans, o plural de can, neste caso, pois dirán cais. Sei que a nos soa, pois no galego normativo igual nos soa bastante afastado, precisamente porque tamén a conformación, da que xa falamos nalgúna ocasión, a conformación da estructura do galego normativo fíxose por unha cuestión de número de falantes, non? Entón, no bloque oriental temos un número menor de falantes e as achegas que este bloque fixo o normativo, pois foron menores que as que se puideron facer dende o bloque occidental ou dende o bloque central neste caso. Así que, plurais en is, cais, lembrade, esta é a isoglosa, falaremos de isoglosas tamén nalgunha sesión posteriores. Esta diferenza, cans, cais, a isoglosa cais, é a que diferenza principalmente case o rasgo distintivo maioritario que nos fai situarnos neste bloque oriental, porque difire, como vos dicía, dos dous anteriores fortemente. Máis cuestións, a reducción do ditongo aí diante de xe, neste caso, un exemplo que seguro que é moito máis fácil ou máis operativo, non, de entender, referímonos neste caso a cuestión de caixa en lugar de caixa. Para nós, caixa é ese elemento, non, que serve, pois, que pode ser de diferentes materiais, cartón, plástico, que sexa, que serve para guardar cousas, por exemplo, para introducir obxectos dentro e demais. Esta cuestión de caixa, pois no bloque oriental elimina ese ditongo e faise simplemente como con unha vocal forte neste caso, e sería caixa. Máis cousas, características tamén, ditongo UA inicial, esta unión de dúas vocais, 4 en lugar de 4. Este ditongo UA mantéñeno no bloque oriental e non o temos nos outros bloques, ou non o temos de forma tan generalizada. Así que pode haber vestixios ou sí que pode haber outras cuestións que manteñan 4 nalgúnha zona, nalgúnha fala concreta de algunha zona, pero esta característica de manter o ditongo UA no inicio das palabras, nas primeiras sílabas, polo tanto, é propio tamén do bloque oriental, propio case únicamente deste bloque oriental. Máis cousas, supresión do N final, temos, por exemplo, unha cuestión bastante concreta que pode ser que este non sería un N final, sería un N intervocálico neste caso. UA por unha ou razois, neste caso, por razóns. Este último exemplo, razois por razóns, sí que é unha supresión do N final. Normalmente, ou se suprime directamente, tamén podería ser razós en lugar de razois, pero podemos ter as dúas realizacións ao longo do bloque oriental. Poden ser, razois en OI sen N final ou razós sen ese N antes de S. É unha característica tamén propia deste bloque extensible dende a área asturiana ata a área zamorana e, polo tanto, tamén da área ancaresa. Máis cuestións, influencia, como vos dicía ao principio desta diapositiva, influencia forte do astur leonés. Podemos atopar realizacións gráficas gramaticais como llobo en lugar de lobo, aínda que na oralidade moitas veces se diga, non en todos os puntos se interpreta este fonema como dobre L, se realice, non? Este fonema como dobre L, senón que moitas veces podemos recoller lobo, aínda que en moitísimas ocasións, sobre todo en falantes tradicionais, sí que recollemos a realización de dobre L, neste caso. Que nos afastemos tanto, non, do normativo, que nos afastemos tanto, polo tanto, do bloque occidental e do bloque central, fai que, de forma inherente, teñamos un léxico diferencial. Léxico diferencial, palabras, polo tanto, vocabulario diferencial que cambia bastante do que pode ser o léxico normativo ou o vocabulario normativo. Na cuestión do bloque oriental, no caso concreto, do bloque oriental, o que acontece é que o léxico diferencial moitas veces ten que ver pois con esa proximidade coa área asturleonesa, non? Do astur leonés. E, polo tanto, moitas veces, pois o léxico parécese máis a ese outro lugar da Península Ibérica, non? Que aos propios límites xeográficos de Galicia, as súas realizacións, neste caso, lingüísticas. Se tedes calquera dúbida, curiosidade ou pregunta en concreto, facedea polo chat e verémola despois. Seguimos. Curiosidades sobre o lugar no que nos atopamos hoxe. O Castelo de Doiras. Fixadevos que era un dos lugares que vos recomendábamos visitar nesta ocasión, non?
Que é o Castelo de Doiras, unha fortaleza do século XV. Como todos os castelos, ou como a maioría dos castelos non en Galicia e ao longo do mundo, ten moitas lendas, moitas e moi fascinantes lendas nas que non podemos entrar tristemente aquí pois por falta de tempo, por a tipoloxía propia das aulas nas que estamos, pero direivos que se queredes seguir tirando do fío e coñecer lendas ou probablemente presentarme a min outras que eu non coñeza ou falar entre nós na parte do coloquio sobre lendas e tradicións orais sobre lugares míticos e demais, o Castelo de Doiras é un lugar fantástico para a creación destas lendas precisamente. Destacamos, neste caso, a tráxica historia de Aldara, unha doncela, a chamada doncela da Cerva, que non sei se coñecedes, daremosvos tamén algún recurso para consultar lendas e demais, e sobre esta doncela de final tráxico, de vida tráxica tamén, pois surdiu un enigma ou unha cuestión tamén tradicional, non? Que se deu que se transmitiu de forma tradicional a modo de lenda tamén sobre a súa posible relación con Miguel de Cervantes. Miguel de Cervantes, autor do Quixote. A fortaleza, o Castelo de Doiras, aparte de ser un lugar moi propicio, moi propenso para a elaboración de lendas e de contos tradicionais e demais, diremosvos que se ergue sobre vestixios castrenses. Polo tanto, a súa orixe tamén está vencellada, non? A que se... está vencellada non, está... é propicia a que se creen, pois, arraigos literarios ou arraigos de lendas que teñen moita antigüidade. máis curiosidades sobre este lugar, Cervantes, que tamén era un dos lugares non dos que falábamos nesa primeira diapositiva, relacionado tamén con este vídeo que deu inicio, polo tanto, lugar no que nos movemos hoxe, tamén nestes Ancares de Lugo, diremosvos que o nome de Cervantes está ligado a Raicer, a CER, neste caso, e significa terra de cervos, ou parece ser que indica terra de cervos, Cervantes, non? Especúlase, polo tanto, como sempre que temos un topónimo pois tan directo, non, ou tan vencellado con algo tan concreto, especúlase que puido haber un culto prehistórico a este animal na zona. Sabedes, ademais, que os cervos sempre foron unha peza de caza, non? Moi codiciada, polo tanto, probablemente, se así foi tamén neste lugar, podería haber un culto a este animal, non? De orixe prehistórica na zona. Máis cousas? Pois vocabulario. Hoxe traémosvos a festa. De novo, temos unha imaxe no lado dereito da diapositiva, a que acompaña no lado esquerdo unha lenda numerada, neste caso do 1 ao 11, na seguinte diapositiva tiraremos ata o 21, se non me equivoco. Destacamos, pois, por exemplo, capela e igrexa. Moitas veces preguntannos, non, ou preguntámonos cal é a diferenza capela e igrexa. As capelas adoitan ser máis pequenas e as igrexas adoitan ser máis grandes. Non só iso, senón que as capelas adoitan non ter, non sempre, adoitan non ter pois, por exemplo, un cemiterio ao lado e as igrexas, na maioría das igrexas de Galicia, sí que atopamos cemiterios ao lado. Ademais diso, as capelas e as igrexas poden ter santas ou santos diferentes. Pois pode ser a capela dunha santa en concreta ou dun santo concreto e a igrexa pois, ter a advocación doutra santa ou doutro santo, aínda sendo a capela máis a igrexa lugares de culto da mesma zona xeográfica ou do mesmo pobo ou da mesma contorna neste caso. Se hai algo que acompaña sempre a unha igrexa ou unha capela é un cruceiro. Un cruceiro é ese número 2 que tedes aí, que é unha construción normalmente en pedra, normalmente non, en pedra, case na totalidade, probablemente existan aínda algúns cruceiros en madeira, non? Pero os cruceiros son en pedra, tradicionalmente tamén na actualidade, e adoitan estar, pois, pegados ao lado das igrexas ou das capelas. E fixadevos que vos falaba, de cemiterio, pero podemos falar de cemiterio ou de camposanto. Sería un sinónimo de cemiterio, perdón. Máis cuestións que podamos destacar daqui, pois os restos son bastante equivalentes, non? Con outras
recursos léxicos que probablemente teñades no voso haber, na vosa cultura lingüística, pero destacamos o mellor pois o número 6, que sería unha procesión que tedes aí, que é o acto, non? O momento no que as persoas fieis a esa celebración, a esa santa ou ese santo no que se conmemora nese lugar, en ese día concreto, pois é o momento no que sacan a esta imaxe do santo, que é o número 4, aproveitando un pouco para ligar unha coa outra, sacan esa imaxe do santo a dar pois unha volta, non? Pois por ese lugar da festa ou por ese campo da festa, que sería, aproveito tamén, o número 10. O resto, pois tedes o palco, que igual vos pode crear algún tipo de dúbida, neste caso na imaxe temos un palco redondo, tradicional e pequeno, non? Hoxe en día os palcos xa son moito máis grandes, precisamente porque as propias características, non, das bandas de música, das orquestras e demais, dos grupos que acompañan as festas, pois son máis numerosos. Anteriormente os grupos eran grupos tradicionais únicamente, formados por 5 ou 6 persoas, algúns con máis, pero nos que esta formación redonda pois era máis que suficiente. Hoxe en día xa contamos con organizacións que teñen máis músicos, que ocupan máis, polo tanto, a tipoloxía tamén dos palcos cambiou. Se tedes algunha dúbida con algunha palabra que non nomeara, preguntádema, pero pasamos á seguinte diapositiva para seguir vendo pois outras cuestións. E temos aquí vocabulario que xa vimos, como pandeireta, como gaiteiros, como monteira, que seguro que vos soa das primeiras sesións, ou como, non sei, outras profesións que manteñen este sufixo do que falamos en sesións anteriores, eiroeira, como poden ser rosquilleira, polveira ou gaiteiros, mesmamente. E, neste caso, fan alusión este eiroeira, pois non o lugar onde se vende ou onde se traballa o que sexa, senón a persoa que fai, que elabora esas cuestións e que probablemente tamén as venda. É o caso da rosquilleira, persoa que vende e moitas veces tamén elabora as rosquillas, eses doces tradicionais xa, non? Moi típicos na nosa xeografía que podemos atopar en todas as festas. Podemos atopar tamén a polveira, que normalmente é a muller, neste caso, que cociña o polvo e que tamén o vende. E temos tamén pois os gaiteiros, que serían estas persoas que tocan a gaita. Máis cousas que vos poidan resultar moi diferentes ou complicadas. Non sei se vedes algunha por aquí, podesmo preguntar no chat, e se non, aproveito sempre para lembrarvos que temos ferramentas lexicográficas que nos poden axudar tamén a definir estes conceptos. Dicionario da Real Academia Galega ou Portal das Palabras, esencialmente. Hai moitos outros. En físico, en papel, que disto non falamos, seguro que tedes nas vosas bibliotecas, nos centros galegos e demais, dicionarios xerais, Cumio ou calquera outro, que tamén son valiosísimas ferramentas, neste caso, pois, menos accesibles no sentido de que temos que desplazarnos para consultalas, pero menos accesibles que os que son online, os que son en liña, pero que tamén son igual de valiosas. Continuamos, polo tanto, e deixámosvos por aquí os números cardinais en galego. Preguntámosvos, como son os números cardinais en galego? Pois tedes aquí os números cardinais dende o 0 ata o 30, e despois temos o 40, o 50, 60, 70, 80 e pois 100, 200, 300 ou 400. Peculiaridades: o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o que sexa, os números cardinais en galego son masculinos, o 0, o 1, o 2, o que sexa. Cando falamos de unidades, no caso de 1 ou 2, sí que podemos falar de feminino, pois unha unidade ou 2 unidades, o resto son invariables, 3 unidades, 4 unidades, 5 unidades, 18 unidades, 20 unidades, 21, e destacamos o que acontece dende o 20. 20 escríbese, pois, como vedes aí recollido, 21 ou 21 escríbese separado, con un E, con unha conxunción E no medio, 20 e 3, e 4 e 5, así, ata 30, 30 e 3, 34, 43, 44, isto serve para todas estas cuestións de 40, 50, 60, 70 e 80, 90 e 100. Cando chegamos ao 100, o que decimos é 101, 102, 103, 104 e así sucesivamente.
Despois pasamos ao 200, 201, 202, 203, o mesmo que acontecía con 100 e con 200, e o mesmo con 400, 500, 600, 700 e así ata o infinito. Os números cardinais, pois tamén é algo que podedes incorporar directamente xa o voso recurso de vocabulario para pois, telo en conta nas vosas producións do día a día ou nas vosas producións nestas aulas de galego na parte do coloquio. Se tedes dúbidas, facedeas, escribidemas polo chat. E falamos hoxe, como vos dicía en sesións anteriores, que veríamos verbos, falamos hoxe concretamente do presente indicativo e da súa conformación, da súa configuración concretamente. Traémosvos 3 verbos, un da primeira conxugación, outro da segunda e outro da terceira. Características: os verbos da primeira conxugación son os que rematan en AR, os da segunda os que rematan en ER e os da terceira os que rematan en IR. En este caso, o presente indicativo, pois do verbo andar, do verbo barrer e do verbo vivir, confórmase da seguinte maneira. Para andar, eu ando, ti andas, el ou ela anda, nos andamos, vos andades, elas ou eles andan. Na segunda conxugación, eu barro, ti barres, el ela barre, nos barremos, vos barredes, eles elas barren, e para vivir, eu vivo, ti vives, el ela vive, nos vivimos, vos vivides, eles elas viven. Que destacamos de aquí? A configuración das desinencias. Fixadevos, para a primeira conxugación falo agora do verbo andar. Temos a desinencia o, as, a, amos, ades, an. Sobre estas creo que falamos brevemente o día pasado. O mesmo acontece co verbo barrer, fixadevos que se manteñen as primeiras, sería tamén o, barro, igual que ando ou igual que vivo, e as que cambian son as seguintes, dende a segunda persoa ata o final. Neste caso, cambiamos o a por un e. Es, hemos, edes, en. E isto é extensible á terceira conxugación, mantén o da primeira persoa, pero o resto, pois, es, imos, ides, en. Só cambiarían a primeira do plural, vivimos, imos, en lugar de barremos, por exemplo, e a segunda do plural, vivides, en lugar de barredes. Cambia aí esa vogal temática precisamente porque unha é segunda conxugación e outra é terceira conxugación. Se hai dúbidas, preguntádevas. O mesmo, presente indicativo, pero neste caso dos verbos irregulares. Temos tres verbos irregulares, moi irregulares aquí, tanto o facer como o ir como o ter, aos que non lle podemos aplicar as desinencias que acabamos de ver na diapositiva anterior. Por qué? Porque son irregulares e, polo tanto, forman a súa conxugación, neste caso, de forma completamente diferente ou bastante diferente, depende dos casos, o que coñecemos como verbos regulares. Ben, que temos aquí? Pois para o verbo facer, fago, fas, fai. Facemos, facedes, fan. Para o verbo ir, vou, vas, vai, imos, ides, van. Fixadevos o que cambia aquí, que en lugar de manter ese V de vou, vas ou vai, temos imos, ides e volvemos ao V, van. Esa é a irregularidade que peor se eleva do verbo ir. E no verbo ter, teño, tes, ten, temos, tendes ou tedes tamén, sería unha segunda realización, e teñen, serían estes tres verbos irregulares. O meu consello, familiarizadevos con eles no sentido de lédeos un par de veces, tedes tamén este material accesible para vos, tedes estas aulas grabadas e podedes acceder, non? Despois do día de hoxe, a grabación destas aulas. Polo tanto, intentade familiarizarvos con eles tamén a través de lecturas, de outros recursos audiovisuais, podcast e demais, e intentade pois non pensar tanto en estudar os verbos como unhas formas pois moi marcadas, moi estudadas, moi adquiridas e moi estructuradas, non? Senón facedeo a través dos usos, é sempre moitísimo máis fácil. E por iso tamén aproveitade estas clases para escribir, para comentar cousas comúns, cotiás, o que queirades, e así tamén poñer en práctica, poñer en marcha a andamiaxe, non, da gramática galega. E é precisamente por isto polo que vos vou empezar a pedir cousas. Non para de pedir en realidade, pero imos practicar os verbos. O que vos pido neste caso é que elaboredes unha oración onde empreguedes un verbo en presente para falar do lugar onde vivides. Sabedes que sobre o lugar onde vivides xa temos vocabulario abondo, polo tanto, pareceme que
podemos empezar a facer unha pequena construción como esta. Con todo, sen ningún tipo de pretensión, sen ningún tipo de presión tampouco. Todo o que escribades vai ser benvido e para aquí estamos ademais para aprender e para poñer en práctica estas poucas cuestións das que podemos falar. Escribide esta oración no chat e despois comentámolas xuntas. Un exemplo, eu vivo, verbo vivir en primeira persoa, nunha vila na que as festas se celebran, de novo, o verbo celebrar en presente, se celebran no mes de xullo. Podedes facer algo así tan sinxelo como isto, pero facede vos e poñede a funcionar estes coñecementos que xa temos. Estamos chegando ao final desta primeira parte teórica e non podemos rematar sen unha recomendación. Non sei se vos lembrades que hai varias sesións, igual 2, 3, vos falei, cando falamos da contorna, saiu en algún momento a contorna de Padrón, saiu a Casa de Rosalía de Castro, nalgún dos comentarios do coloquio vos dixen que había unha obra que a mí me gustaba moitísimo, que unha obra literaria, neste caso de narrativa galega, que trataba precisamente esta contorna da que estábamos falando aquel día, que seguro lembrades. E dixenvos que a obra, ademais, pois, non sei se vos lo dixen, se non digo volo ahora, engancha moitísimo. Este libro de Pedro Feijóo, chamado A Memoria da Choiva, ten lugar nestes lugares, nesta contorna de Compostela, non? Onde podedes pasar dende a Casa de Rosalía de Castro ata as Torres do Oeste en Catoira, ata o centro de Santiago, a Catedral, a Plaza do Obradoiro, as praterías, podedes facer unha viaxe, non? A través destes lugares que seguro coñecedes, que vos resoan, polo tanto, tamén na vosa mente, na vosa memoria colectiva, tamén como pobo galego máis alá das fronteiras de Galicia, e ademais é unha obra que, se mo permitides, está moi ben escrita, a trama é interesantísima e aínda que é un libro pois bastante longo, bastante extenso, é moi doado de ler e engánchate dende a primeira páxina. É unha característica deste autor, de Pedro Feijóo, recomendo vos calquera das súas novelas. A min encantaronme todas, pero en concreto a miña favorita é esta. Sempre vos fago boas recomendacións, pero esta é unha das mellores. Se queredes tomar nota dela e pois adquirir o libro ou collelo nas vosas bibliotecas e demais, incluso me podedes contar dentro duns meses, cando leades ou cando pasedes por el, incluso podemos falar na parte do coloquio sobre que vos pareceu, non? O desenlace deste libro. Non vos quero facer spoiler ningún e, ademais, paso directamente á seguinte parte, a parte do coloquio. Non sen antes presentar as persoas que nos envían vídeo para hoxe, as persoas que imos ver a continuación no noso vídeo xa habitual, non? Dos centros galegos. Neste caso, chéganos un vídeo da Casa de Galicia en Valladolid, en España. E, sen máis, dentro vídeo, e vémonos nun intre na parte do coloquio. Ata agora.
Hola, hola de novo, que tal? Pois maravilloso, como sempre, vídeo que nos chegaba tamén vedes que de diferentes partes da xeografía, uns máis preto, outros máis lonxe, pero sempre temos esta transición maravillosa e musical que reivindica, non, o Día das Letras Galegas que acabamos de pasar e, polo tanto, tamén ese día dedicado ás cantareiras, a esa parte da nosa cultura e lingua tan importante para a súa transmisión, conservación e tamén para o seu estatus, non, como lingua como tal. Espero que pasarades unha semana excelente, que desfrutarades desta parte da clase. Imos ver que nos estades contando polos comentarios, a ver se hai algunhas cousas por aquí. Mandeivos, ademais, deberes nesa diapositiva onde vos dicía que me escribirades polo chat algunhas cousas que fomos comentando. Ben, primeira pregunta, dinos, Guillerme, cal é a diferenza entre lingua e dialecto? Pois precisamente esta pregunta é moi interesante, é unha pregunta coa que poderíamos estar falando moitísimo tempo, así que moitas grazas por traela aquí, porque é un tema de debate moi enriquecido, ademais. A diferenza principal entre lingua e dialecto podemos dicir que se move en dúas ramas ou en dúas vertentes. Por un lado temos a distinción lingüística, por unha banda dende o eido da lingüística, e por outro lado temos o da política ou da sociopolítica, mellor dito. Polo tanto, sobre todo a diferenza entre lingua e dialecto ou a clasificación linguas-dialectos, sobre todo estúdase dende a sociolingüística, que colle precisamente esa parte de lingüística e esa parte de sociedade, política e demais. Cal é, polo tanto, a diferenza? Principalmente é que a lingua é un sistema de signos, un código, non, que nos permite comunicarnos ás persoas que habitamos pois nun determinado territorio. As linguas, polo tanto, teñen na parte da política, esta primeira que acabo de describir era puramente lingüística, sistema de signos que serve para comunicarse ás persoas dun determinado lugar que coñecen, polo tanto, ese código. Esa sería a parte lingüística, e pola parte do estatus, non, da parte social, sociopolítica, diremos que as linguas teñen precisamente un estatus social, un estatus normativo, polo tanto legal, legislado, que lles permite funcionar como lingua. A que me refiro neste punto? A que unha lingua, considerada lingua, un sistema de signos considerado polo tanto, lingua, dende un estatus sociopolítico de lingua, o que ten é unha normativa, como acontece co caso do galego, o que ten normalmente tamén é canles de difusións oficiais, o que ten tamén é presenza no ensino, polo tanto, o seu estatus legal é necesario, importante e fundamental, non? Para que se conserve esa lingua como tal e para que se difunda, para que se ensine, para que se siga transmitindo de xeración en xeración. Que acontece cos dialectos? Que acontece? Pois que o que teñen é, volvendo ás diferenzas lingüísticas e sociopolíticas, digamos que os dialectos son técnicamente unha variante rexional dunha lingua. Serían como pois o conxunto de características ou o conxunto de diferenzas e semellanzas, algúns casos, que pode haber nas linguas. Que lle pasa aos dialectos? Que como non teñen estatus de lingua, senón que son pois unha especie de protolingua parecida a esa lingua normativa, como non son unha lingua como tal, como non teñen estatus de lingua como tal, son concebidas como variantes, variacións dunha lingua concreta. Isto supón que non teñan unha normativa, que non teñan, polo tanto, tampouco un estatus legal, que non sexan recoñecidas legalmente, non, nin tampouco sociopolíticamente dentro dunha comunidade e, polo tanto, sobre todo, a diferenza principal é que o estatus dunha lingua ou o estatus dun dialecto son diametralmente opostos, no sentido de que un sí que ten ese recoñecemento de sistema de signos de comunicación e demais, e o outro recollese pois como unha única variante. Aquí, como en todos os casos ou como en todas as diferenciacións que existen en materia de lingüística, onde tamén se incide de algunha forma, onde tamén penetra por algún lugar as consecuencias sociopolíticas, sempre ocorren dúas vertentes, non? Quen di que todas as variantes da lingua española, por exemplo, son dialectos, e quen di que todos os dialectos e todas as falas, mellor dito, pois son linguas. Como nos atopamos neste caso en España, legalmente?
Pois diremos que no caso da lingua galega, neste caso que o que nos atinxe probablemente a todas as persoas que estamos aquí, nos podemos falar de lingua galega, está recoñecida como tal, polo tanto temos tamén unha lei de normalización lingüística, da que xa falamos aquí en algunha ocasión, isto supón que poidamos ter galego no ensino, por exemplo, algo fundamental, ou unha televisión de Galicia legislada tamén polo noso goberno e demais, pero hai outras falas que non están recoñecidas como linguas ou que ata hai ben pouco non estaban recoñecidas como lingua. A polémica lingüística ou o problema lingüístico cobable en Asturias pois é ben recoñecido por todas as persoas que se dedican probablemente ao estudo das linguas. Outra cuestión tamén moi candente é agora, pois, afortunadamente xa non? Pero sobre si el valenciano é unha lengua ou non é unha lengua, ou se simplemente é catalán, non? Que se dicía hai uns anos, o mesmo pois, con outras variantes que se falaban noutros lugares, como por exemplo nas Baleares, non? Pero que facemos con esas diferenzas? Son unha lingua ou non son unha lingua? Entón hai 150 linguas. Pois, claro, cando temos que tamén dedicarnos a lexislar, non? En materia lingüística é cando acontecen estes problemas, sobre todo porque e con isto remato, tamén todo o que teña que ver con mantemento das linguas, que non dos dialectos, todo o que teña que ver con mantemento das linguas precisa un impulso económico, precisa ser nutrido económicamente para que sexa unha realidade, non? Senón, pois non ten moito sentido. Entón, pois, cando temos ese tipo de problemas, intereses políticos e demais, é cando sempre entra este conflicto. A miña posición, o meu punto de vista, se queredes como persoa que se dedica a sociolingüística, as diferenzas lingüísticas que atopamos nos códigos son ben recoñecidas cando se trata dun dialecto que cando se trata dunha lingua. É dicir, todas as comunidades que están reivindicando que a súa lingua é precisamente unha lingua deberán ter ese estatus de lingua. Pero vaya, non quero comervos máis tempo aquí con este tema. Se queredes outro día seguimos sobre el, pero probablemente haxa outras cuestións interesantes das que falar. Ai, pois eu contoche, moi ben, María Jesús, grazas. Pois eu contoche que este fin de semana o Lar Galego de Pamplona imposible celebrar as letras galegas, coincidindo con o noso 75 aniversario, dende o 23 ao 25 con exposicións da historia das letras galegas dende o ano 1963 ata a actualidade. Música que ven de Sanxenxo a Oca Band e non podía faltar a gastronomía da nosa terriña. Entendo, María Jesús, que fixestedes unha boa festa, non? Unha boa troula con isto das letras galegas, se o entendín ben, aínda que non sei se era polas letras galegas ou polo 75 aniversario do Lar Galego, non sei, igual me liei un pouco. Pola parte lingüística, este comentario que nos deixas, ademais de estar moi elaborado, polo cal che agradecemos a túa chega moito, está moi ben feito, destacar, pois creo que moi pouca cousa. Grazas por traelo, parabéns pola redacción, espero que che estea a ser de utilidade as cuestións das que falamos neste curso e que desfrutarades dese día tamén. Que máis cousas por aquí? Imos ver a ver que tendes que máis nos fostedes comentando. Eu vivo nun pobo no que as festas se celebran no mes de setembro. Vale, esta é Alban, esta persoa, perdón. Pois grazas tamén polo teu comentario, está lingüísticamente perfecto, a ortografía e a gramática son excelentes, polo tanto, acabas de pois facer unha, neste caso creo que primeira, intervención en lingua galega. Acabas de empregar todas as normas do código da lingua galega para transmitirnos información e acabamos de entenderte perfectísimamente. Podedes animarvos a poñer en práctica as cuestións de vocabulario e outras de verbos que comezamos a ver tamén por aquí, e que sempre tedes tamén o material para descargar na páxina de Galicia Aberta, na páxina de Aula Galicia Aberta neste caso, e tamén tedes, lembrade, as sesións gravadas que as podedes ver, pois, de novo ou se non estivestedes un día podedes ver as sesións gravadas en YouTube. Creo que temos algún comentario máis. Non temos moita cousa máis.
Ben, pois pasamos un último comentario para despedirnos e deixámonos ata a semana que ven. A ver que temos por aquí. Vale, eu vivo nunha vila, non sei, chamada Montevideo. Algúns anos atrás eu fixen clases de tango no Centro Galego Noso. Pois este é un comentario que nos deixa Virginia, grazas polo comentario tamén. Está estupendo toda esta actividade que tedes nos centros galegos, non? Neste caso entendo que de Montevideo. Toda esta actividade que tedes nos centros galegos é maravillosa porque é como ter unha parte de Galicia máis alá do océano, igual que os vídeos que veñen dos vosos centros galegos, neste caso, pois tiñamos da Península Ibérica, non? Pero neses vídeos que nos chegan de Argentina e de outros lugares do Brasil, etcétera, pois é tamén maravilloso ver que se mantén a cultura noutros lugares fora de Galicia. E xa para pechar, vale, temos un máis. Vale, aquí temos outra achega. É todo un privilexio poder asistir a estas clases en directo nas que se pode interactuar. Moitas grazas polo tempo invertido. Pois fíxate, grazas a ti pola boa resposta, polo feedback, polo tanto, que ás veces, pois sí, estas aulas nas que tedes tempo de intervención, non? Pero que non temos unha intervención directa no sentido de que pois non nos estamos escoitando mutuamente, non? Ás veces é complicado avaliar un pouco o voso feedback, entón que nos digades que estades, que vos está sendo de proveito e demais, para nós é moi valioso, senón este curso obviamente non tería sentido. Polo tanto, como vos dicía, agora sí, para pechar, fiando un pouco coa pregunta coa que ocupei gran parte deste debate, esa cuestión que nos preguntaban sobre lingua e dialecto tamén ten outra cuestión intrínseca, que é que as linguas e os dialectos tamén levan acompañadas dentro da súa riqueza, do seu modo de existir, van acompañadas sempre da cultura. Polo tanto, coñecer a cultura dun lugar tamén se fai a través da lingua e, polo tanto, manter a cultura viva dun lugar tamén se fai a través dos usos lingüísticos. Por iso vos animo a que poñades en práctica os vosos coñecementos de lingua galega, neste caso, que nos sigades acompañando nas tardes de martes e que o deixamos aquí, que nos vemos a semana que ven. Grazas polas vosas intervencións, espero que o pasarades ben. Ata o martes. Chao, chao.